Despois da exhibición de cor e refugallos coa que nos deleitaron os artistas de Ubuntu, a Casa da Cultura de Chantada substitúe a mostra mensual por unha exposición pictórica que mantén a cor nesta sala. Son acuarelas do pintor ourensán José Antonio Rodríguez González. O artista afeccionado capta nas súas viaxes distintas paisaxes urbanas e rurais que traslada a través do pincel. Nesta exposición veremos distintas localidades e paisaxes da xeografía española e galega, algunhas ben próximas e coñecidas.